Seguimos agora por Europa Central. Imos agora cara a un país bastante especial para a migración galega, Suiza. Como guía teremos a Santiago Garrido. Santiago é xornalista e traballa dende 1997 na Delegación da Voz de Galicia en Carballo. Dende a delegación ocúpase, ademais da información comarcal, tamén de informar sobre numerosos aspectos da migración galega en Europa, especialmente a de Suiza. Boa tarde, Santiago. Estás por aí, Santiago? Parece que non está por aí. A ver, agora? Ahora, Sí que ahora. estou. Sí, perfecto. A luz funciona. Perfectamente. Escoítase e vese perfectamente. Penso. Pues hai algún tipo de problema de retardo. A ti vexo perfectamente, pero Sí, de conexión. Penso que de conexión. A imaxe, sí, está conxelada. Sí, debe ser un problema de conexión. Imos ver se o solucionamos. Bueno, mentres Santiago recupera a conexión, vou tentar facer eu moi rapidiño a introdución dos nosos convidados. Temos con nos a Francisco Nogueira, a Loli Bolai Cruz e a Raquel Esmorís Calvo. Bueno, Daniel, estás por aí? Non Oh, sei. sí. Que tal, Daniel? Como vai? Boas. Sí, parece que pasa algo coa conexión de Santiago e creo que está Raquel Esmorís seguro e Francisco Nogueiras tamén, porque estou nos Tamén, vendo os dous. Creo que correcto. Loli tivo algún problema, que ves, hai alguén conectado que realmente non sei quen é, un Samsung SM, Sí, e vaya, vamos a comezar a conversa e se Santiago consigue recuperar a conexión, pois nada, xa lle damos paso. Vaya, a Suiza seguramente é o epicentro da diáspora histórica galega en Europa. Moitos siareiros do fútbol en Galicia apoian a Suiza cando xoga competicións europeas e mundiais, porque hai moita identificación con Suiza en Galicia, e hoy para falar non de fútbol, mas si da diáspora, da máis histórica tradicional, temos a Francisco Nogueira e da máis novidosa, nova, a Raquel Esmorís. Son dúas persoas que teñen distintas idades, pero de alguma maneira un perfil de alguma maneira semellante. Francisco Nogueiras saiu de Sincio de Limia e chegou a Xenebra no ano 1970. El saiu sin formación, sin, digamos, con ánimo de aventura e de prosperar un pouco nese imaginario dos galegos que saíron polo mundo a gañarse a vida, non? Estivo durante moitos anos traballando na construción, en distintos ámbitos, despois pasou a unha empresa de limpeza e finalmente fundou a súa propia empresa de limpeza que desde o 2003 xestiona e na que, bueno, traballan dúcias de personas e particularmente persoas galegas, porque Francisco Nogueiras, pois, ademais deste perfil empresarial, emprendedor, é un grande activista do asociacionismo galego na Suiza e el, pois, vaya, ten sido vicepresidente do Centro Galego de Zurich, fundador do CIGA Zurich, presidente da promoción da cultura galega, vaya, do grupo de amizades do actual alcalde de Xenebra, vaya, ten unha perspectiva e un coñecemento deste epicentro galego na Suiza total. Bon, acabo de facer eu a presentación de Francisco, pero vexo que está Santiago aquí, que tamén é unha honra que un especialista de migración galega este conducindo este faladoiro, así que xa lle deixo a palabra a Santiago. bo día. Eu non sei que pasou aquí, porque eu levo aquí oíndovos perfectamente, pero a imaxe iba e marchaba. Xa me fastidia que un país tan exacto e preciso como Suiza, que é o que me toca a min, encantado, pois que por encima son aquí algún tipo de problema que hai
coa conexión. Non sei se agora me escoitades ben. Escoitadesme ben agora? Agora parece que vai perfecto, así que xa Non sei que deixamos así pasaba. a conducción. É que eu viña todo emocionado porque acabo de subir de abaixo da manequiño do garaxe da miña rúa aquí en Carballo e hai 3 coches con matrícula suiza aparcados. Na Costa da Morte a chegada do verán e da Nadal non anuncia o tempo, senón que anuncian os coches. Agora cada vez menos con estos finisterres ou calpitas ou coches de liña que son os que traen a xente, pero durante toda a vida siguen facendo, pois a migración aquí é fundamental, a migración de Suiza fundamentalmente, en este tempo, además, vémoslo constantemente. E además, eu, cando estaba lendo a biografía de Francisco Nogueira, estaba impresionado, porque además ele representa realmente esa gran transición de máis de 50 anos, de moitísimos anos, de como foi a emigración, como foi cambiando, como foi chegando. Hai unha moi boa biografía dele, moi ben contada aí, que tamén agora relatabas na propia web, pero gustaríame preguntarlle, antes que nada, como recorda aqueles anos de chegar a Suiza, ali a estación de Cognadan, a Xenebra? Sínterme, Francisco, ahí está. sínterme Sí, ahora. sí, perfecto, perfecto. Bueno, pois foi unha salida quizá da miseria, do fascismo, chegar a un país como Suiza, que encontrámonos quizá con unha estreiteza grande nas fronteiras, con moitos controles, con moitas cuestións, pero claro, para nós a gran maioría foi quizá unha liberación. Claro que todo isto houve unha transición enorme, da chegada nos 70 en setembro a partir da década dos 80, foi un cambio radical, porque xa non había aquí os controles nas fronteiras, xa a xente viña, bueno, cambiou un pouquinho, ainda se había que vir con contrato, pero a partir de outra data, a dos 2000, pois a xente chegaba de outra maneira, moito máis aberta, xa viñan aquí, buscaban un traballo, tiñan a oportunidade de eles por si mesmos encontrar un contrato, non como a nós que había que depender do Instituto Español de Emigración na década dos 70, que era bastante duro e conflictivo por a masividade de xente que ia emigrar. Porque tanto saben, por certo, expertos como Francisco Calvo Salgado, que anda por aí tamén por Zurich, e conoce moi ben todo eso. Gran amigo, gran amigo. Que ten un libro, colaborando con outros, onde precisamente fala do Instituto, é unha referencia fundamental para a emigración galega en Suiza. Unha das preguntas que temos que facer vos a todos, que además é moi interesante, é como se organizaba a xente. Suiza é o gran sitio para min, eu creo que casi do mundo, con permiso de Argentina, de Montevideo, onde a xente se organizou. Eu creo que dende Xenebra hasta os Grisóns, dende Basilea hasta o Monte Cervino, hasta o Zermatt, nos 26 cantóns sempre houve 1, 2 ou 3 centros, foran galegos, foran agrupacións, foran peñas e demais. Ti ademais viviches eso desde o meollo, desde o inicio prácticamente, desde aqueles tempos fortes da nosa Galiza en Xenebra, hasta os anos últimos, non? Hasta cando isto foi xa disminuindo. Bueno, sí, eu conozco a todas as casi organizacións que formamos parte da Federación de Sociedade Galega na Suiza, desde a década dos 80, no 84, cando eu empecé a frecuentar todos os centros galegos, e de feito, pois aquí en Zurich chegou a haber 2 ou 3 bandas de gaitas, o cal existindo cada unha. Cantón Zuc hai un centro galego a nosa terra de Zuc, está o centro galego de Lucerna, está o de Olten, está o de Argao. Creo que cada cidade, grande cidade que ten xa un volumen de migrantes que poidan soster uns locales, pois foi onde se xuntou toda a migración, non? Creo que era unha xuntanza na nostalgia en todo este tema. Despois en Xenebra, claro, Xenebra, o Cantón francés ten unha referencia enorme, aí está a nosa Galiza, está a Irmandade Galega, está despois xa outro centro galegos minoritarios, pero con gran prestixio, de xuntanza xente. En ese momento, por exemplo, a Irmandade Galega de Xenebra está facendo uns actos impresionantes como xeitosiños de Zurich, sin lugar a dudas. Hai que reconocer a súa laboura en prol da migración, non? E da integración, quizá no sistema de conexión entre todos os galegos, non? Bueno, además en Xenebra, que citas ti, un caso moi significativo a nivel de inmigración galega, española incluso, pero máis cerca europea, que 2 concellos teñen por si mesmos os propios centros, tuveron os seus máis e seus menos, pero sabemos que en Xenebra está o Tordoia, está o Cerceda, que son 2 concellos únicos que na súa época, cada concello tiña prácticamente o 40% da poboación aí Teño en visitado Tordoia, sí, teño visitado. Tordoia tuvo, un ascenso, unha baixada, despois cambiou, agora está outro. Como todos os centros galegos. Como casi todos. Todos. Houve certos momentos que un estenderon a desaparecer, volveron a recuperarse, como foi o Centro Galego de Losán, na década dos 80, que tivemos grandes problemas por os seus problemas financeiros, ao final desapareceu un centro galego con gran prestixio, onde todos nos puxemos a disposición
do centro para poder recuperala e non foi posible, foi caíndo. Despois, na parte francófona é moito máis fácil que na parte alemana. E hai unha vertiente totalmente, incluso na integración. De feito, hai estadísticas que demostran que no cantón francés ou italiano os galegos se integran ao 90%. Cando no alemán, nas estadísticas estatales, ou se integran ao 19%. Son unhas linguas, unhas culturas distintas, o cal é moito máis difícil para os galegos integrarse. Pero non deixamos de cooperar e de integrarnos en todos os círculos. Non foi casual que o primeiro centro galego da migración galega en Europa fora a nosa Galiza, precisamente en Xenebra fai moitos anos, pois viñeron outros moitos. Bueno, estamos falando de Xenebra, estamos falando de Cerceda, de Tordoia, que o quitei eu, e ali moi cerquiña, de Cerceda e de Tordoia, un pouco máis para arriba, está a Laracha. E de Laracha creo que temos tamén por aí unha emigrante máis recente que a ti, máis nova que a ti, máis que a min, unha rapaza moi nova que temos por aí, que ela é Raquel Esmorís Calvo, está por Zurich. Temos aí, verdade, Raquel? Bos días. Sí, estou aquí. Bueno, Raquel Esmorís, que por certo, de que parroquia de Laracha? Porque Laracha é moi grande, de que parroquia eres? Eu son de Vilaño, lindando con Sofán e Verdillo. Pois estás de festas, porque Santiago de Vilaño, o patrón, esta Sí. é mañán. Bueno, moi ben, ao lado de Cabo Vilaño por un lado e da propia Laracha de Torás por outro, que estuvo Sí. tamén estes días de celebración salín pai o saco. Bueno, a túa experiencia é máis recente, pero igual que a del, tamén é moi interesante porque ti foches pasando dun abano de chegar e de buscarte traballo como a casi todo o mundo, 90 e pico % da xente. No que quería ou podía, sobre todo no que podía, agora ter ti o teu propio negocio. Foi unha transición tamén interesante en moi poucos anos, non? 12 ou 13 anos. Sí, a empresa ten un ano. Bueno, como dixo Nogueiras o de como chegou co contrato, pois eu vou tamén comentar para ver unha comparación de como cheguei eu. A mí mandaron o contrato por correo electrónico, eu firmei, non enviei á familia para confirmar de que iba a empezar a traballar, pero nós xa non temos ningún tipo de control. Eu cheguei ao meu posto de traballo e despois, un día que tuve tempo, pois fui ao ayuntamiento co contrato. Aquí os contratos non se registran en ningún sitio, como pasa en España, que hai que registrar no INEM. Non se entrega unha copia en ningún sitio, simplemente a copia ten a inmigración para dar o permiso de traballo. Nunha semana xa tiña na casa e iso tamén dá máis libertad á hora de poder relacionarse, de poder buscar traballo. Para min, como eu viña de traballar en xestorías en España, eu tiña moi claro que a integración dentro da sociedade suiza que traballaba con negocios, oficinas, era moi importante. Polo tanto, non me relacionei ao principio tanto cos galegos, non busquei centros galegos nin españoles, nin amistades españolas. Tiña algunha, pero non fun a eses puntos onde iba todo o mundo, porque sabía que na miña profesión o alemán era moi importante. Tamén sabía que tiña que competir cos propios suizos, porque no tema tecnológico non están tan ben preparados como os estranxeiros, pero no tema contable, fiscal, pois son postos que ocupan eles, non? Despois de pasar de traballar de diferentes cousas, mentras aprendía o idioma, tamén me formei aquí, con diplomas suizos. Pois consiguiu o meu primeiro traballo con contrato de prácticas, moi mal pagado, donde se me decía que os meus diplomas españoles que non valían. Co tempo, pois acabei montando a miña empresa e co boca a boca, coas amistades, pois conseguín que salir adiante. Santiago, non sei Aí, se... pues, agora sí. Menos mal que estás Ahí aí está. para avisar porque se congela a imaxe. Isto de Ahí logo está. parece meigallos totales. De feito, ibache pedir precisamente que interviras ti porque ao principio, cando tamén fallou a conexión, agora parece que por fin vai ben, non oín que estivera Loli connosco nesta conexión. Loli, unha pena, unha mágoa, porque Loli Bolai Cruz, Dolores Cruz Cousillas, ou Loli Cruz de Bolai, tamén é un boísimo exemplo, igual que estes dous que estamos falando con eles, das diferentes tránsitos da inmigración galega. Loli chegou sendo un adolescente con 17 anos de Corme, do municipio de Ponteceso, a Suiza, a Xenebra, empezou unha gran loita social, personal, médica, chegou a ser presidenta do cantón
do Parlamento do Cantón de Xenebra, que eso é espectacular, un Parlamento do Cantón de Xenebra, onde, por certo, agora mesmo tamén hai outro deputado que é galego, que é cego, é deportista paralímpico, é pianista, é experto en marketing, o típico, un galego, o típico galego que está destacando por Suiza, está tamén no Parlamento. Loli ten unha historia de superación personal e de loita espectacular, de xente que triunfa, como o propio Alfonso Gómez Cruz, que tamén é de Corme, que tamén chegou a ser alcalde de Xenebra, que agora forma parte do Executivo de Xenebra nestes momentos. Como tantísima xente que hai. Dos 40.000 galegos que hai en Suiza agora mesmo, nos 26 cantóns, hai historias espectaculares, tremendas, moi pouco coñecidas. Na migración galega, da migración en Uruguai, en Montevideo, en Buenos Aires, Argentina, coñecemos todo. Da Suiza, no momento, coñecemos moi pouquiño. Non sei se eles nos coñecen a nós. Aquí, a min sempre me di, porque ainda siguen aquí vindo buscando traballadores, sempre me din que o carácter e a forma de ser do galego é fundamental para traballar ali. Eso sí que seguramente sabe Francisco Nogueira, verdad, Francisco? Como nos ven a nós? Ti que levas, que conoces tamén de máis de 50 anos en Bueno, Suiza, como nos ven os galegos e os suizos? a nós, a nivel empresarial, a nivel de traballadores, temos un gran prestigio. Os galegos somos admirados por a nosa constancia, a nosa puntualidade e o noso punto honor de superación. Porque aquí chegamos, como dixeste antes na miña presentación, chegamos moitos, casi analfabetos, sen unha escuela rural do franquismo, onde ibas pola mañá, ibas á escola e á tarde carvacas, axudabas na casa na ESO, e entonces aquí eles nos ven como xente moi seria no traballo, moi serio nos seus conceptos, non? Ademais, aquí que falabas tú que da xente do que os conoce. Aquí hai xente que non pasa a historia porque non se escribiu a historia delas tampouco, nin os medios se preocuparon. Pero aquí hubo xente, galegos, que fixeron edificios inteiros e montaron cidades inteiras, eles como jefes de obra de baixo arriba. Hubo xente aquí que chegou a puestos impensables. Aquí hai unha restauración galega moi importante, non só a nivel de Zurich, senón a nivel de Estado suizo. En Xinebra tes restaurantes galegos, en Lausanne, en Berna, en Zurich temos moitos con prestigio, a xente nos conoce por eso, por a seriedade. Por eso nos Hai conoce. galegos na ONU, ahora que o citas, hai galegos na ONU, en Xenebra, hai galegos no CERN, además en postos directivos moi importantes. Conozco a Mariño, por cierto, sí. A Marcos Mariño, catedrático de Física e Química, natural de Santiago de Un gran Compostela, personaxe, por certo. un gran experto na teoría de supercordas, estuve con el no seu despacho no CERN mirando os montes do Jura nevados ao fondo, falando de eso, pero tamén o que dicías ti na restauración, nas empresas, hai unha empresa en Xenebra espectacular, con centos de empleados que tamén don galego, bueno, se puñemos caso a caso, podemos estar aquí media hora e facer o que decías ti, moitos libros. Ti desde esa perspectiva, pero cando chegou Raquel agora estos, hai menos anos, que xa son bastantes, pero hai menos anos, Raquel, ti percibes que os suizos que ti coñeceches, os de agora, tamén nos conocen a nós, os galegos, a ti identificabante como galega, como española, percibían esa diferencia ou era todo o mismo? Eu relacionome aquí máis ben nunha comunidade máis internacional. Vale, non me relaciono só con españoles nin como galegos, entonces cando te relacionas con persoas de diferentes países, cando vas a un cumpleaños ou cando vas facer senderismo e hai persoas de diferentes países, pois digamos que somos todos estranxeiros en Suiza. Eso tamén fai que pase máis desapercibida. O sea, que pase máis desapercibida de que non este encasillada en algo, porque o feito de relacionarte con unha comunidade máis internacional, donde cada un é do seu país, cada un ten a súa cultura, a súa distancia, hai persoas ás que lle das 2 besos, hai persoas ás que lle das a man. Eso fai que ti vayas cambiando e adaptándote para poder relacionarte con diferentes persoas e que cando ti falas con unha persona de un país, pois te comportes dunha forma e cando falas con unha persona de outro país te comportes de outra. Sí que saben, como dixo Nogueiras, que somos moi traballadores, de feito o meu primeiro traballo foi de interna nunha casa e só quería xente de Galicia. De feito, era unha familia que puña o anuncio na Voz de Galicia, cando necesitaba unha persona. E un día pregunteille que por que nos contrataba, non? Porque sempre buscaba xente de Galicia para cuidar dos seus fillos. E dixo que nos preocupábamos moito polos fillos, que para ela lle dábamos unha seguridade de que os seus fillos iban a estar ben e de que ela sabía que iba a chegar a casa e que iba a estar todo feito. O sea, o cumprir, non? Que lle gusta a eles. Coincido con vos dous, e de feito sigo ocurrindo. Hai empresas de Basilea da construcción, ETTs, que siguen vindo aquí a Galicia con certa frecuencia a buscar traballadores. Por certo, paran sempre na Laracha a collelos, ali en Paio Saco, no estanco de Paio Saco. Además, antes paraban en Cesullas, en Cabana.
hai moitos anos viñan aquí os representantes de unha empresa de Liechtenstein, que era a Gilcona, que sigue sendo unha empresa potentísima, viñan con un autobús buscar xente, desto falo dos anos finales dos 60, dos 70. Iso era antes, fui pasando o tempo, e volvemos a Francisco, que por certo, dicen de Raquel que era de Alaracha, de Vilaño, pero non dicen que era da terra da Pataca, igual que Bergantiños, que é a de Sinzo de Limia. Francisco, hai relevos xeracionada? Ti fochelo vendo? Ou relevos non se pode calificar como relevos senón como outro mundo, outra cousa? Non, non hai relevo xeracional. Non hai. Non. De feito, incluso nas estadísticas españolas aquí, quizás sean máis cortas, unha empresa familiar cando morre o primeiro, o que a fundou, dura 14 anos. Ese é o máximo xa. Eso morre. Aquí está demostrado tamén en Suiza moitas empresas que terminou quen nos fundou, os fillos colleron outros camiños, uns estudios, e non lle gustou nunca a profesión do seu pai, a empresa pechou. Eu podo garantizar por mí mesmo, non hai relevo. Non hai relevo. Unha mágoa, porque iso comentou moita xente, hai terceiras e cuartas xeracións xa de moitos, pero claro, efectivamente iso cambiou, desde o ano 58 e 59 que foron chegando os primeiros, foron indo moitas Galicias, sin ser esa Galicia que te dis. Por certo, de tantos galegos que estábamos falando antes, citamos algún nomes, podíamos citar moitísimos máis. Se tes que dicir algún galego que te destacara a ti en tantos anos, eu, por exemplo, diría Valente, que lle enseñaba galego aos emigrantes na nosa Galiza. Sin lugar a dudas, eu conocí a Valente. Eu diría ese, pero ti cal dirías? Eu vin a Valente fai moitos anos, unha vez nunha xuntanza que íbamos de Lausanne, plena dictadura, pero despois eu destacaría aquí persoas que están vivas, non? Eu podía decir a Gómez, o alcalde de Xenebra, podía decir o meu gran amigo Luís, ou Ramón Carreira de Basilea, de Sementeira, é un gran personaxe, unha persona activa que aí, el como presidente do Centro Galego a Sementeira, el si ten relevo xeracional. El ten a súa filla Xulia, que é impresionante, unha rapaza que marca a diferencia, non? Entón, depende das zonas tamén, e quizá dos que residiron aquí, a familia completa do que integraron na colonia galega os propios fillos, porque hai fillos que hoxe xa non son galegos, nin son españoles, son suizos. Vemos aí ahora mismo xente que eu conocín que estudiou aí, incluso algún que traballou, que é director dun banco aquí, traballou aí, xogou o fútbol no Celta de Vigo, con Miche Salgado, que é das Neves. Os fillos del xa non son, xa non ten ningún ligamento, ninguna cuestión con Galicia. Van de vacacións, ou van de vacacións e van a outra parte, pero xa non se fala o galego e iso xa quedou desbancado todo eso, non? Moi boa cita de Ramón Carreira Collazo, natural da parroquia de Verísimo de Oza, que está aquí ao lado e que leva moitísimos anos pelexando xa desde os tempos históricos con Bautista Pose Paz e, bueno, facendo as letras galegas todos os anos, facendo o cinema galego. Ali estivemos este ano, ali estivemos. Efectivamente. Bueno, eu creo que Raquel xa colle outros, se os coñece, outros galegos máis recentes, a mellor incluso futbolistas, xa que che gustou o fútbol, Raquel, ou xa non sigues moito eso, porque algún, incluso ahora na selección de Suiza, que tanto destacou na Eurocopa, tamén había algún fillo de galego e chilena aí polo medio. Ti tes algunha referencia, ou ves que hai algunha referencia de galegos ahora en Suiza, ou colleches algunha históricamente, Raquel? Históricamente non, sí que a mellor conozco de ver ou así, pero non de ter un trato directo con eles. Ca que sí que tuve algún trato foi con Alejandra Plaza, que sí que fai periodismo da emigración en Suiza, pero despois así personas notables ou non. Alejandra Plaza, de Cabana, que colabora moitísimo, con moitos medios, tamén coa Voz, fai reportaxes extraordinarios, ocúpase moitísimo de que a emigración galega siga tendo unha voz importante dentro da divulgación e da difusión. Bueno, eu, por mí, seguiría falando moitísimo tempo de Suiza, porque é un tema que me apasiona, a pesar das dificultades, pero hai que acabar, sí. Está Loli, que estaba camuflada baixo o nome de Samsung, polo menos, aí ergueu a man, biches, non ves que aparece aí Samsung? Vaya, pois o meu Samsung, eu como teño Apple, non me sale o Samsung nada, non me saliu, menos mal como distí. Pois nada, a ver si polo menos podes saudar. Loli. Oh, Loli, estás aí? Acaba de escribirme e dime, pues sí, pero me salgo, lo siento. Non sei a quen ia dirixida a mensaxe. Non sei, a ver, a verdade é que cando comezamos díxome que era imposible conectar, ela, estaba, digamos, nun lugar no que xa sabíamos que podía ter problemas de conexión,
logo conseguiu entrar, pero así desta maneira camuflada, e así que non podemos facerlle nada. Bon, Santiago, xa remata, conclúe o episodio suizo Acabo con xa. algunha turbulencia no camiño. Ali ao lado do lago Lemán, de repente eu que non nos permite ter unha conexión tan óptima como me gustaría. Bueno, despido xa con Francisco, se me está oindo xa que non marchou tamén, e máis con Raquel. Francisco, seguirás tendo relación con Suiza moitos anos, eso xa queda indeleblemente, non? Na forma de ser dunha, nos amigos, e na maneira incluso de traballar, non? Pero, Sétima hora, sí. Ahora sí, Bueno, nada, Suiza nunca. Dicíame, digo que ahora, Francisco, sí. con 72 anos, bueno, xa sabemos o camiño. Ahora que verá coller a xubilación, deixar as cousas ben preparadas, con frecuencia iré á terra, creo que non tardarei moito tampouco. Na túa zona, alá co teu alcalde, pasarei por aí a saludalo como a centro de Vencio. Un gran saludo, a toda a xente que nos conoce por aí. Gracias. Moi ben. Gracias, Francisco. A Raquel digo yo mismo, ela seguro que xa é dos aviones. Autobús, como sigue vindo moitísimo, ou xa non é... Estamos tendo aí uns cortes xusto na despedida. conexión española, as novas tecnologías españolas. Perdimos aí un segundiño, Santiago. Non sei se nos escoitas. Escoito, pero ahora sí. Agora, perfecto. A ver. Sí. Vaya, Sí, no. pois unha pena, unha mágoa, porque no tema que máis dá que falar é onde menos se pode falar, xa me dirás ti. Claro. Bueno, Raquel, seguirás vindo tamén, non? Indo e vindo constantemente, Sí, sí. pero xa polos novos medios. Claro. Semella que perdimos Non a... se escoitou ben, os Non. informáticos están todos aquí traballando en Suiza, daquela, pois as cousas aí van mal, non? Santiago, non sei se recuperaches a conexión. Un traballo excepcional, e tamén a Diputación da Coruña por permitir este acto, e tamén aos convidados. Eso espero que se escoitara, polo menos. O dar as gracias é moi importante. Escoitouse, Gracias a escoitouse. Diputación, un saludo. Un saúdo a todos, e moitas gracias, é unha aperta. Moitas gracias a vos. Chao. Adeus, adeus. Ata logo. Moitas grazas, Santiago, moitas grazas tamén a Francisco e Raquel por esa dobre visión sobre a emigración galega na Suiza.